tratamento. Bueno, imaginen vostedes ter que sumar, bueno, pois a dor de saber que acabas de pasar un cancro, que serás xa, bueno, pois un enfermo crónico, porque vas a ter que seguir facéndote revisións e con ese medo no corpiño pois toda a vida, con ter a sensación, porque eso nunca vai ser algo que che van a dicir claramente, porque sería un delito, claro, pois que podes quedar apeada dun proceso de selección nun traballo, pois porque levas uns anos tratándote contra o cancro. Fátima, estás con Paula, que, bueno, pois unha muller que ten a sensación de que está neste caso, non? Efectivamente, estamos aquí con Paula na Coruña e efectivamente contaba Rocío que bueno, falamos de que ti superaches un cáncer, bueno, detectaroncho no 2017, xa superado, pero sí que notas que hai esa reticencia, esas trabas a hora de volver ao mercado laboral, é así? Pues sí, la verdad es que nos es bastante difícil volver a trabajar, de tal manera que yo, pues, bueno, es que en el currículum aparece un espacio de tiempo que no está cubierto con nada. Y eso lo miran con lupa, y tampoco puedes engañar en una entrevista de trabajo. Tampoco es que tengas que contar lo que te ha pasado, pero al final acaba saliendo el tema. Total, que al final no entramos en los trabajos, en los puestos de trabajo que podíamos entrar normalmente. Por qué? ¿Por qué pensan os empresarios que podemos volver a caer y que bueno, pues es un hándicap para la empresa porque les cuesta dinero y tienen unas cargas ya bastante grandes y nosotros tenemos que sacar el trabajo adelante. Tienen miedo que volvamos otra vez a caer y tener otra baja. Pero vos físicamente estades aptos e aptas, non? Sí, lo que pasa es que muchas veces tenemos una presión de volver otra vez a la vida laboral rápido. Una, porque nosotros queremos recuperar nuestra vida, porque es como si nos la hubieran robado, y otra porque tienes un poquito de presión laboral y familiar, en plan de venga, vuelve a recuperar tu vida ya, ¿no? Y a veces no estaba preparado, además no todos los trabajos son iguales, hay trabajos que son físicos bastante duros. Y hay gente que la empresa ya le dice, bueno, pues si no puedes hacer el trabajo que te hacías antes, pues te hacemos una baja de lo tuyo, no puedes trabajar en lo tuyo, o vuelves a trabajar como antes. A tus compañeros les va a dar igual, o sea, tú tienes que cubrir ese puesto de trabajo, lo que te haya pasado es cosa tuya. O sea que lo tenemos un poquito complicado. No teu caso, Paula, sí que foi, non? Vivíchelo. Sí, lo viví. De tal manera, bueno, estaba terminando asistencia a dirección, técnico superior, hice las prácticas el último trimestre, muy bien, me lo favorecieron todo. No me cogieron en las prácticas y bueno, al final estuve buscando y lo que tuve que hacer es pedir un crédito y montarme yo una empresa. Xa para despedir, despedimos aquí contigo, que pedides eso, máis inclusión, máis sensibilidade tamén, non así? Sí, que estemos un poquito, que en los convenios colectivos estemos también incluidos nosotros, ya que está también pues otros colectivos, ¿no? Como los de parados de larga duración o mujeres maltratadas o con discapacidades, pues que nos pongan a nosotros también, que tenemos problemas para entrar en los trabajos. Gracias por atendernos, Paula, pois eso, sensibilidade e máis inclusividade nestes casos. Gracias por atendernos. Muchas gracias a vosotros. Sen dúbida, un biquiño para Paula, sensibilidade, empatía, non? Porque é bastante forte, Óscar, que estes pacientes, ademais, bueno, pois de todo ese proceso clínico teñan que sumar despois este desafío no plano laboral, non? Totalmente, hoxe traemos cifras moi claras do Observatorio do Cancro da Asociación Española contra o Cancro. Amigos, imos velas porque os datos confirman que ao redor do 28,4% das persoas diagnosticadas en idade laboral perdeu ou tivo que deixar o seu emprego tralo diagnóstico. Ademais, ter cancro incrementa un 40% o risco de desemprego fronte á poboación xeral e atentos a este dato, o 37,4% dos novos diagnósticos prodúcese en idade de traballar, co impacto económico e emocional que isto supón. Que tipo de discriminación sofren no día a día? Pois imos velas, porque sobre todo dificultades para manter o posto, negativas para adaptar horarios, falta de retornos graduais e trabas á promoción. Os estudos sinalan tamén perdas de ingresos considerables, maior precariedade, a necesidade de baixas máis longas e incluso xornadas reducidas que moitas veces non atopan a realidade no posto e non atopan este posto de traballo. Temos, iso sí, un avance legal importante, o dereito ao esquecemento oncolóxico. No noso país, cando transcorren 5 anos en recaídas, desde o final do tratamento non se pode exixir nin usar o historial oncolóxico para seguros, produtos financeiros ou contratacións laborais
co obxectivo de evitar esta discriminación. Xa vedes que temos datos, temos referencias legais, pero agora o importante é cumprilas e garantir, Rocío, o final desta discriminación. Sí, datos para chamar a atención de que sexamos sensibles, de que sexamos empáticos, non? Porque, pois, por desgraza, nesta vida un non sabe se vai ter que pasar por un proceso similar. E vou sempre por se na pel dos demais. Manel, víate, bueno, pois, tocado, emocionado. Eso se pasa. Eu pasei, non é verdad. Ti ahora vas a unha empresa, eu vou a unha empresa ahora mismo, fai no 19, parece que foi o meu cancro, cada 6 meses teño que pasar unha revisión. Xa vas en milo, claro, vas en milo. Che cambia a vida, pero un montón, porque contratado sabes que non vas a ser contratado. Falaban de non só son os contratos. Eu, por exemplo, ahora quero mercar un piso, non hai banco que me avale. Eso está moi claro, porque non podes facer un seguro de vida, o sea, non era rentable para o banco. Entonces, sí, efectivamente, a vida che cambia, pero bueno, tamén hai que tomarlo con humor. Daquela xa era autónomo, non tuve ese problema de traballo porque me volvín a contratar a mí mismo, empecé a facer vídeos de humor, e mira, ao final me contrataron aquí no Termómetro, no outro programa que había aí, que chamaban Xuntos, mira pa aí. Pasábamos fatal, pero Manel, que impactame, claro, que unha suma así como algo tal o do banco, es decir, o sea, algo como non podo verbalizar isto nun proceso de selección, no banco non me van a dar un crédito. Ti te vas comprar un coche, queres financiar un coche nun banco, nunha financiera, e te tiran para atrás. Como che pidan o historial médico, te tiran para atrás. Din, este pasou un cancor fai 6 anos ou 7 anos e te vas para atrás. Que era como dicía aquí o noso compañeiro, que despois de 5 anos non podes ir, pero sale. E encima, cando é verdad, cando vives nun pueblo pequeno, todos nos conocemos. Todos nos conocemos. Que, por exemplo, este mismo caso que pasei eu, todo se sabe, porque o está pasando o meu irmán ahora, todo o mundo che pregunta, porque todo se sabe, todo se corre, se eres, para decir, un proscrito, que non é verdade tampouco ese aspecto, porque a xente trata igual, pero que son as entidades financieras, as empresas, sí, apartan, eso é verdade. A ver, é que un chamamento... Non é ningún segredo que nos procesos laborais, nos procesos de contratación, teñen en conta moitas cousas. Evidentemente, non se pode dicir abertamente, a ti non che poden dicir que non che collen porque tes un cancro, ou non che poden dicir que non che collen porque estás nunha idade fértil e igual vas ser nai nese tempo e vas estar de baixa moito tempo. Evidentemente, isto é ilegal, pero non podemos tapar os ollos e non podemos negar que estas cousas pasan constantemente. O sea, cantas veces... Acabamos de escoitar a Paula, estas cousas pasan constantemente. E aínda que esa información non apareza en ningures, estes datos teñense en conta. Eu quero pensar que isto se solucionaría dando axudas, un pouco co dicía Paula, non? Se isto estivera, pois, non sei, axudado, non? Se nas empresas houbera algún tipo de axuda para este tipo de contratación, o que pasa que os traballadores somos números, ao fin e ao cabo. E cando non dan os números, é así de triste, é así, pois non dan os números. E aí está preferentemente a producción os seres humanos. Eso é así. Eso debería cambiar, pero non sei de que forma pode cambiar. Que nos encamiñemos a unha sociedade cada vez, non, como máis individualista, máis que mira só os números, como estábamos aquí apuntando, non? Bueno, a ver, é lógico que as empresas miren os números, pero claro, tamén é lógico pensar que non todos os traballadores e non todos os empresarios poden ter a certeza de non ter unha enfermidade, un accidente, é dicir, son cosas que pasan, non son cosas previsibles nin asumibles. E aí é onde eu creo que debería haber, efectivamente, quizáis non axudas, pero sí incentivos. É dicir, se ti contratas a unha persona ou recontratas ou reincorporas a unha persoa que ten pasado unha enfermidade como o cancro e superado, ou ben unha enfermidade crónica, porque hai enfermos crónicos que tamén teñen problemas porque teñen que pasar por diálisis, no que esperan un trasplante ou outro tipo de cousas. Creo que debería haber incentivos e rebaixas para que os custos laborais non nos asuma a empresa e, polo tanto, iso sí sería de agradecer porque as empresas só pagarían o salario e non terían ningún problema coas condicións, digamos, hospitalarias ou sanitarias dos traballadores. Manel, que te queremos moito no Termómetro, xa sabes, non? Vicos. Que grande o noso Manel. Bueno, seguimos moi pendentes da situación dos lumes. De seguido, Héctor Castiñeira nos va a contar agora algo que temos que